Número E foi un libro de hai 18 anos xa, do 2000, 2001, e coido que foi un libro no cal eu me dirixía ás persoas con curiosidade polas novas tecnoloxías, as ciencias e a literatura. Era a época na que comezaba a coller moito pulo internet e, bueno, había unha evidente reflexión, creo, sobre esa tecnoloxía, a identidade, a máquina, non vista con negatividade, senón con vontade de reflexionar sobre a nosa identidade humana e tamén coa idea de reflexionar sobre as matemáticas, o infindo que hai en nós e ese número E, que a fin de contas é como un trasunto da identidade, non? É un número de Euler, pero que tamén neste caso era un número de Estíbaliz Espinosa. Había neste poemario unha vontade de exilio, e de exilio de certa literatura sobre temas comuns, como o eu, por exemplo, que sí está moi presente en moitos poemas do libro. É unha poética sobre o eu, pero tamén unha poética aberta ao común do ser humano, a cuestións como o infindo ou a cuestión como os sermos autómatas, non? Pero non no sentido negativo, moita xente interpretou dun xeito negativo ese autómata, senón ia coa idea da nosa fusión coa máquina e coas tecnoloxías, non? Internet perfilábase como unha ferramenta potente de comunicación, como evidentemente anos despois se comprobou e se contrastou. A palabra é unha búsqueda, unha procura. Entendo a poesía como un dar coa palabra, coa idea de atopala, de dar con ela, pero tamén de ofrendarnos e de ofrecer algo con ela. Se non é significativa, a palabra vale de pouco. Creo que tan importante como a palabra, como as palabras que eliximos, que a fin de contas configuran un campo semántico, no cal eu sempre quixen achegar algo, non vou dicir orixinal, pero sí algo que estivese en consonancia co seu tempo. Creo que tan importante como a palabra é a voz poética, e iso é complicado de acadar. Unha voz poética que non só é repetida, resesa, a cliché. Creo que é complicado e leva moitos anos de traballo, de desbote, de fracaso tamén e de procura, de dar con esa palabra. A nosa personalidade non creo que sexa unha cousa única que poida ser desvelada. Creo que configúrase ao longo do tempo de moitas maneiras diferentes, con moitas máscaras e matices, ángulos, non? É moi poliédrica a personalidade e non se mantén unívoca ao longo da nosa vida. Entón non se pode desvelar, simplemente dá certas pistas e non creo que tanto sobre a nosa personalidade, senón como desexamos que nos vexan tamén, non? Como vemos nos os demais. Creo que revela non tanto unha personalidade monolítica na que non creo, senón unha perspectiva do mundo, unha perspectiva dos outros e das outras. Había unha Estíbaliz que facía teatro por aquela época e hai por aí unha referencia. Hai sobre todo unha Estíbaliz con vontade de afondar en conceptos da ciencia e a literatura. Era algo que por aquel entón non era consciente, pero que se foi perfilando ao longo da miña vida literaria, se é que se pode dicir algo así, non? Sí, das miñas procuras e das publicacións que fun deitando. Entón hai unha Estíbaliz que vai nesa procura, non? Na procura, por exemplo, da fascinación pola matemática e da metáfora das matemáticas como eixo vertebrador. É algo que ademais non sentira moito na poesía, non lera moito na literatura, e coido que, bueno,
por aquel momento fascinábame moito. O número é un número interesante porque está no factor de crecemento, por exemplo, das bacterias, nunha placa de cultivo. Está tamén nas catenarias, por exemplo, dos cables de alta tensión, das vías de tren, nas cordas que saltamos cando nenas na comba, nas tearañas, por exemplo. O número E rodéanos, ten que ver co patrón de crecemento do vivo. Ese é un número interesante porque ten que ver coa esencia da vida. En canto aos seres humanos, estamos rodeados de números. A matemática é unha linguaxe como outras moitas que manexamos, como a música, ou como a danza, ou como a linguaxe falada, articulada. Para min era interesante coller unha linguaxe non convencionalmente poética, como é a matemática, tratar de abrirlle unha fenda e achegala á poesía. Non é un libro completo nese sentido, ninguén que busque matemáticas vai a topar matemática pura aquí, ni moitísimo menos, pero si é un achegamento, é un curiosear pola pechadura das matemáticas. A nosa esencia humana compónse de moitas cuestións físicas, químicas, poéticas, antropolóxicas, sociais e tamén matemáticas. Eu creo que a miña visión está conformada sobre todo por a curiosidade por elementos non convencionalmente poéticos, a idea de que a ciencia utiliza tamén metáforas, aparte do seu método científico rigoroso, pero tamén utiliza e conta metáforas. Entón, interésame esa fusión que existe entre a palabra poética, que ao final é unha especie de radiación lingüística do carbono, e a ciencia. A miña visión, polo tanto, conformase de curiosidade, conformase de conexións, ramificacións, con moitas artes tamén que me interesan, áreas do saber e do coñecemento. E creo que tamén a empatía, a literatura é empatía, obríganos a pensar a través da mente de outras persoas e lograr empatizar desa maneira, abandonar os nosos pensamentos para mergullarnos nos pensamentos, ideas de outras persoas, creo que nos fai máis empáticos. Necesitamos empatía, a nosa sociedade é unha sociedade que sen ela non funciona ben. Creo que ten de determinante o que lle permitamos que nos determine. Hai unha determinación que creo que é inevitable, ineludible, que é a do lugar e época na que nacemos. E iso creo que a literatura é como unha especie de peneira ou de filtro que deixa ver a época das escritoras e escritores. Hai xente que non se deixa permear tanto pola súa época e parece que escribe como no século XVII, pode estar ben, é unha opción, permanecer vintage, pero creo que en xeral os escritores e as escritoras somos permeables á época na que vivimos. Outro tanto pasa coa familia, o que pasa que iso creo que xa opera unha vontade individual máis forte no que nos deixamos permear pola nosa familia ou polo noso contexto. Poño un exemplo, eu nací nunha zona da Coruña, desta cidade, na que non se sentía falar galego, e cando se sentía falar galego era moi despectivo, era moi mal visto. Eu non estaba destinada a ser unha persoa que nin que se manifestase en galego, nin que escribise en galego. Foron outros percorridos vitais os que me levaron aí. Como a min, sei que hai moitísimos casos de neofalantes ou de outras cousas non relativas á fala, que opóñense por completo o seu contexto familiar, social, etc. Non na súa época tanto, creo que a época si determina o século no que nacemos, as cuestións, por exemplo, tecnolóxicas, científicas e de pensamento que nos rodean son importantes, pero de alguna maneira hai
ten que haber sempre un salto para que unha escritora sexa significativa, ten que haber algo visionario no que ofreces, algo que non este axadito moitas veces, senón creo que é absurdo escribir. Está o espazo da identidade, en número E está o espazo do amor, está o espazo, por exemplo, Cadeira de afogar por inmersión, que é un poema sobre unha tortura contra mulleres sabias consideradas bruxas que as sentaban nunha cadeira e as afogaban nos ríos, un tormento do século XVII. Hai unha vontade de relación co lector e coa lectora que se decate do esforzo ou que sexa cómplice, non tanto se decate, sexa cómplice do esforzo dunha literatura que trata de un pouco de sair de certos parámetros convencionais. Igual é un esforzo que pido ás lectoras ou lectores nesta época, creo que pedía moitos esforzos, porque non é un libro fácil de desentrañar, pero de alguna maneira sempre me gustou apelar a esa inteligencia social como lectores e lectoras e ler as cousas que tamén a mí me gustaría, escribir as cousas, perdón, que a mí me gustaría ler. Está o abismo dunha tecnoloxía mal entendida ou mal utilizada. Está o abismo tamén dunha identificación constante do eu poético coa autora. E tamén hai unha preocupación pola imaxe. Isto está escrito nunha época na que as mulleres que escribíamos en Galicia éramos moi sometidas a criterios e valoracións, creo que ás veces superficiais e estéticas. E a min sempre me deu medo, sempre me pareceu injusto e indignante ser xulgada antes por unha fotografía, por exemplo, que polo que escribo, ou ser vista con certa condescendencia que había, e segue habendo, creo que todas as mulleres que escriben aínda percibimos esa condescendencia, ese mansplaining constante. Entón había esa preocupación, esa indignación porque non se me considerase unha persoa apta para escribir ou para reflexionar ideas propias, polo feito de ser muller. Canibalista. Non, a verdade non consideraría que isto é un poemario canibalista, no sentido de que non hai unha devoración de corpos, nin do meu propio corpo, nin dos demais. Simplemente hai unha vontade de transformar ese corpo tamén nunha mente, ou de non considerar só o corpo, senón tamén a mente, unha mente que pode reflexionar e que non por estar dentro do seu corpo ou ser un corpo feminino ou por ser unha mente feminina deixa de ter pensamentos propios. Entendo a literatura como un xogo, como é a propia lingua, un xogo que levamos moi lonxe. É xogar coas palabras, facelo de xeito serio e coa seriedade coa que xogan os nenos e as nenas. A literatura sempre ten unha parte experimental, unha parte na que te tiras en rede, para que para mí sexa literatura. Hai literatura máis fácil, e que vai a discursos xa sabidos, non me interesa. Cando tratamos de xogar, estamos ás veces en territorio descoñecido, creando normas sobre a marcha. Por suposto que iso me interesa e segue presente en todo o que escribo.
cando nos poñemos a escribir sempre utilizamos recursos que xa existen e que son memoria literaria. Non sei, eu, por exemplo, cando falo do amado infinito, eu son, hai ecos, ou falo de Miña Señor Infinito, non? Hai ecos de cantigas galego-portuguesas, ou hai ecos de Méndez Ferrín, ou hai ecos de todas as lecturas que me conforman, non? Ata esa idade, ata a idade na que escribín isto, non? Os 24 ou 25 anos. Daquela existe unha memoria literaria, tamén existe, por suposto, unha memoria social, e existe unha memoria, quizáis non tanta memoria individual, porque non tiña tanta naquela altura, era relativamente nova, ou considerome agora co paso dos anos que o era, pero sí, sobre todo unha memoria social e literaria, creo. A hibridación, que lembro que era unha palabra así moi fetiche naquela época, na altura na que escribí isto, de feito aparecía en Pan, nalgún verso, non? A idea da vontade, non? Híbrida. Enténdoa como unha maneira de violentar a linguaxe. A poesía é unha violencia, ás veces, lingüística e sintáctica. É falar coa lingua cotián e banal coa que pedimos un libro ou unhas frambuesas na froitería, ou a linguaxe coa que se dictan sentenzas, por exemplo, ou coa que están escritas, bueno, é outra linguaxe, pero coas que traducimos as ecuacións de Einstein-Hilbert, por exemplo. É a mesma linguaxe de todos os días, da cotío, pero violentada, tratada para observar algo, algún detalle, fixarse en algo do mundo no que non nos fixáramos, non? Entón, para min a hibridación consiste en traer esa linguaxe ás veces a espazos non confortables ou non esperables. Falar de, non sei, de astronautas ou de matemáticas e de infinito nun libro de poesía que parece que non é o espazo propio, a min gustábame. Hoxe en día xa non o vexo tan rompedor, quizáis porque é unha fórmula que fixen en algúns libros, sobre todo ao principio, non? Cando empecé a publicar, pero sí que é certo que me movo con comodidade nesas hibridacións porque parecenme necesarias. Creo na cultura científica, na cultura única, na que a ciencia sen humanidades é unha morea de datos. Necesitamos as humanidades para interpretala, elevala éticamente e sobre todo imaginativamente ao mundo, para compartir desa maneira. E creo tamén que a literatura precisa da ciencia para completarse. Durante moito tempo creo que foron disciplinas que estiveron moi nas costas e iso non é o natural. Naceron xuntas e irmás, son neuronas irmás.